xa visto. O Picardías. Martín Vigil. Mira ti que edificante pros mozos de Lameiro. A ver. Adiante! Hola, don Anselmo. Caramba, mocho! Deixaron este paquete na nave para vostede e, como é urxente, viño traer. Fabuloso! Hai días que agardaba por el. Xa me tardaba. Diz que ven de París, Discreción, Moncho, discreción. Este é material delicado, altamente sensible. Queres botarle un ollo, Lambo? No, eu teño que marchar, que é moito... Xa é para mentireiro que non sabes ni dicir unha mentira. Vou che dar unha pista. Sabes a viúva do boticario da Choupana? Sí, eu sei, por mal nome a lagarta. Fea como pajarlle un pai. Non tanto, non tanto. O caso é que, xa me entendes, non? Ando en tratos con ela. Ala, carallo. Queira Dios que non teñan descendencia, porque o que tal podería sair de aí don Anselmo e a lagarta. Mira para aquí. Comprei-o nunha boutique de París. Mira, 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 mira. Que che parece? Un pecado, unha tentación. Oh, imagina como lle vai quedar isto. Deixe. Prefiro non imaginar nada. ¡Angelito! ¡Angelito! Mamá, que sentido? Seguro que xa sospeita. Toma, cárdame isto, cárdame isto. Que vou facer eu con isto, home? Coidalo, coidalo como se fora teu fillo. Non, mellor, moito mellor aí. Veña, larga. ¡Angelito! Xa vou, mamá. Mira, xa estou aquí. Tráeme algo de picar, lle? Elvira! Xa vou eu, tranquila, non te estreses. Hache algo volta. Intoxicante que pode provocar enfermidades ¿Qué te son tanto berrar? Nos anos 70, os científicos descubriron que os gases PFC tamén son prolíficos. Ai, que preciosidade! Ai, este meu moncho, que detalle! O ascenso á atmosfera. Hola, cariño. Xa fixen eu você, tranquila, non te estreses. Hoxe tocou unha min. Moncho, xa vimos que trouxeron. Eso, sí. Mira, non andes paseando moito por aí que é material delicado. E como vexa Kevin, despois armámola. Tranquilo, cariño, que Kevin non o vai ver. Isto queda entre ti e máis seu. Ainda que me encantaría contar a loba de Carmucha para que rabie. Aí xa foi cando empecé eu a desconfiar de que algo non ia ben. Un segundo despois, os meus temores confirmáronse. Crociñas, Moncho, non sabe a ilusión que me fai. Sempre quixen ter un conxunto así. Vou no guardar agora mesmo. E se te portas ben, estreámoslo esta noite. A ver, mira, tranquila. Espera un momentiño, Isto que tes aí non é exactamente un regalo que... Queres poñelo ti esta noite? Esta noite non. Agora mesmo. Quedaba ya algo axustado demais. Máis que nada porque era 7 tallas máis pequeno que a da Elvira, pero fora deso... Que noite, amigos, que noite. Non vos quero dar detalles, pero o invento funcionou de maravilla. O malo foi ao día seguinte. Vamos a ver, Moncho, non te poñas nervioso. Contéstame serenamente, sen presión. Como é que o ten Elvira? É que ela pensou que era un regalo que lle facía eu. E cando lle quixen quitar das mans, xa o tiña posto. E por que non dixeches que non era praga? Porque vostede me pediu discreción, don Anselmo. E eu son unha tumba. Así que non lle contei a verdade. Está ben, está ben. Agradecese o silencio. Pero xa sabe o que tes que facer. Non, por suposto, non hai saber. En realidade, non o teño tan claro. Recuperalo, Moncho, devolverme o que é meu. Percorrín todo canto feirón hai pola comarca dos Xallas adiante. E nada. Ata fun a do Chino Yun, que ten de todo, ten de todo. Pois tampouco, Pese que non traballa a lencería de luxo, quen contaba. Necesitaba axuda e consello, pero non podía ir ao sitio de sempre. A ver, Kevin José, eu normalmente buscaría consello na de Puscas, sábelo ben. Pero é que este tema é moi delicado, e tampouco quero que a xente ande por aí aireando e comentando as cousas, Xa. E que queres que faga eu? Mira, a ver se me miras aí en internet, que aquí hai de todo. Malo será que non haxa algo así de roupa sexy
Mira, papá, o que tens que facer é madurar dunha vez e afrontar as cousas con valentía. E a mamá que che devolva o picardías ese, xa está. Non me digades que non, pero a situación era para analizar, eh? O meu fillo pedíndome a min que madurase, porque non son quen de dicirlle á miña muller que me devolva unha peza de roupa interior. Esta familia colle a un psicólogo e deítase para sempre, fórrase. Está moi ben esa solución que me propós, pero aparte non habrá outra. Home, se non lle queres dicir a verdade a mamá, supoño que o mellor que podes facer é roubarlle o picardía sin que se dé conta. Aí falaste, sí, señor. Para que despois digan que se a xuventude isto, que se a xuventude aquilo, caralladas, home. A rapazada de hoxe en día está máis que preparada. Teñen solucións para todo. Que levas aí, Moncho? Hola, carillo. Nada, cousas miñas. Como que cousas túas, home? Iso non é a caixa do meu picardía. Oxe. Mira, teño que contar algo. Oi. Mira, muller, se non cho dixen antes é porque é un asunto moi delicado, moi íntimo. Monchiño, estás me asustando, eh? En realidade, isto non era para ti. Estaba yo guardando a don Anselmo. Bom, que isto de don Anselmo? Sí, muller, sí, tampouco berras, non fai falta. Mira, non quero entrar en detalles, pero digamos que don Anselmo ten algún que outro segredo na súa vida, Santo Cristo. Sí, claro, non o quero ter na casa para que a nai non o descubra. Normal. Será pervertido, vello. Tranquila, reláxate, non emita xuicios de valor así a lo loco. Cada un ten a súa vida e punto. E agora teño que devolver, nada máis. Non, lévacho, que non o quero na casa. A verdade é que lle vai bastante suado, pero non creo que lle importa, vicioso ese. Sácamo da casa, Monchiño. Ai, que foxo. Asunto resolto, diredes vos. Error. Eso tamén non pensaba eu, home, pero os asuntos resoltos en Lameiro tenden a revirarse, carallo. Pero que me dis? Don Anselmo? Dios, parece mentira. Como cho conto? Parece que na intimidade vístese de cabaretera con roupa que trae de pé. Non o quero imaginar, Yes. E digo eu, sábese quen é a súa compañeira de xogo? Compañeira ou compañeiro? Ai, mátame cabelo. Chau. Que tal, rapaz? Anselmo, Buscas, pon aí algo forte. que foi, don Anselmo? Un mal día. Complicacións sentimentais, Lino. Cando un pensa que atopou o amor na súa vida, deixanche tirar. Isto, don Anselmo? Isto xa non ten importancia ninguna. Dadeño Moncho, xa que tanto lle gusta que o leve el para casa. En fin, eu volvo con mamá. Remataron os amoríos. Veñan, rapaces, ata sempre. Que? Abrímolo. Xa estamos tardando. Tío Jarapamoncho. Buenas, que? Don Anselmo deixou isto para ti. Non me digas. Dios, que alegría. Pero seguro que me dixo que era para mí. Sí, dixo que si tanto querías que o levaras para casa. Dios, que maravilla, que maravilla. Que bo corazón ten un Anselmo ás veces, que... Pon aí un viño para celebrar, buscas? Digo unha cousa, de verdade que llevar dar uso ti a iso? Home, claro que sí, non sabes o que te alegra a vida, que justo. Moncho, dirás ti, para que te metes? Pero bueno, sabes como son eu. Propoñer unha pega de nada. Non será un pouco pequeno de talla? Sí, home, algo xusto é. Xusto é. O que pasa que isto é poñelo e ceder, Isto estira, Unha vez que estira queda como un guante no corpo. Perfecto. Pero, por favor, Moncho, Bueno, non quero entrar en detalles tampouco, ala. Vou non poñer en funcionamento, amigos. Un abrazo. Non vai
ser fácil sacar esta imaxe da cabeza. Non quero pensar en ver a Moncho vestido de canca. Cheguei á casa feliz, feliz de carallo. Pero non sabedes lo que pasou. Elvira tirou muchisma á cabeza. Empezou a berrar de non sei que perversións e non sei que lle contaran no súper entre don Anselmo e máis eu. Non o quero nin repetir, que me dan arcadas. A culpa xa é miña por facerlle caso ao Kevin José. Tan idiota é, que se a xuventude isto, a xuventude aquilo. Merda, home, a rapatada hoxe en día non ten nin idea de nada. Que me lo dixo eu antes.